Son Dani García, un mago con 20 años de experiencia, trabajando en Europa, América, Asia e África. Si quieres aprender un increíble xogo de maxa, no perdas este vídeo. Os materiais que precisamos son un billete que pode ser prestado e unha moeda. O xogo que vos presento hoxe é para min un dos mellores efectos de maxa, pois podémolo facer en calquer momento e precisamos pouco máis que un billete que incluso pode ser prestado. O segredo máxico nesta ocasión atópase nun material que o público non ve. A moeda que hai que agochar con disimulo dentro do billete unha vez está doblado pola metade. A colocación da moeda no lugar axeitado require un pouco de práctica, pois non debe verse nin quedar no extremo do billete, senón xusto no lugar no que se vai agarrar o billete cos teus dedos da man dereita. Deste xeito, ti agarrarás o billete máis a moeda co pulgar e o índice dereitos e só o billete co pulgar e índice esquerdos. Cando o billete este colocado en posición horizontal, ao ir retirando os dedos pouco a pouco, quedará suspendido no aire, pois a moeda, que pesa máis que o billete, estará facendo de contrapeso e non deixará que este caia. Só o mago saberá da existencia da moeda, por iso hai que ser moi cuidadoso. Despois duns segundos amosando o efecto, colle o billete coas dúas mans de novo e dalle a volta de xeito que a moeda caia segredamente na túa man dereita. Así poderás dar a examinar o billete ao público, facendo deste xeito algo imposible. Se che gustou este xogo de maxa, dalle like a este vídeo e compárteo nas túas redes sociais. E lembra, quen sempre ensaya, nunca falla.